estrea neste partido do adestrador do Pontevedra B, de Piscis. E xa dicimos que o Racing de Ferrol sería madrugador co gol de Aira aos 13 minutos. Aí se desesperaba Luisito na primeira oportunidade do Pontevedra, pero ese gol de Aira, protagonista, quinto gol, que partido de saca este xogador a esas xogadas a balón parado, marcaba o tanto que o cabo lle daría os 3 puntos. Despois houve ese penalti sobre Rafa Mella, penalti dubidoso que señalou Gonzalo Goyanes, e mira, Chicho, marcou Marcos Suárez, despois anulou o colexiado o gol despois do rexeitamento porque non toca ningún xogador. Claro, Marcos Suárez non lle podía dar dúas veces o balón. A dúbida é se toca porteiro ou non. Aí, se puido tocar o porteiro, sí que sería gol de Marcos Suárez. De calquera xeito, non fixo falta. O Pontevedra tería esa outra oportunidade de Martín, pero non puido sacarlle ningún punto o Racing de Ferrol, que mantén o pulso co Cerceda.